Gustache moito a Miñadoiro? Digo, Miñadoiro gustache? Ah, sí, moito, moito. Sí, estamos tamén, bueno, estamos tamén para damos ánimo, que sigades, que está moi ben o programa, que gusta moito a nosa música. Moita grazas. Entón, se me poñedes, bueno, si poñedes poñer algún ensarai, que tamén me gustaba, se poñedes poñer algún. Pois nada, non vindeiro programa de peticións, podíamos ter algo de Salaiva, ¿vale? Non sei se ainda está en activo, está? Non, agora mesmo activo non. Hai xente de Salaiva que está aí grabando, Martín e tal, bueno, alguna cousa están facendo, pero como Saraiva non, Sí, bueno, pero vale. se aí, entón, se poñedes algo... Nada, non te preocupes. Aquí eu teño anotado nun vindeiro programa, pois... Non son teu tamén, son? Sí, por suposto. Bueno, pero non me sei, non. Pois é que non che podo dicir o número, porque o número que tengo aquí non é o que teño no control. Entón non vai coincidir, pero no sorteo entra, de acordo? Bueno, gracias. Unha vez que estamos... Canto é? Agora, ao rematar ás 6 da tarde, contra as 6 da tarde, xa facemos o sorteo, de acordo? Moitas gracias, Nada, aquí, unha aperta. Ata maquiño. Seguimos a falar con Nando Casal de Miñadoiro, que falamos desa historia que parte ficción, parte realidade, os amores entre Don Pedro e Inés de Castro. Canto hai, de verdade, canto hai de mentira? Ou violento, de fantasía. Uy, eso hay que usar las historias. Pero bueno, sí es cierto que Inés iba acompañada, ¿no? Era un poco que se iba a casar, que se casó con la prima de ella, se casó con Don Pedro de Portugal, pues claro. Exactamente. Con Pedro parece que Inés de Castro era muy hermosa, enamorouse de Inés de Castro, Constanza morreu, casouse con Inés de Castro, e logo, claro, empezou seu pai, o Pedro de Primera Rey, seu pai mandou asesinar a Inés, eran problemas, digamos, políticos, non? Aí, claro, poñía en peligro o reino de Portugal, e entón, pois, asesinaron a Inés de Castro, e logo, unha vez que foi rei, o seu esposo, o seu fillo Pedro, pois, dixo que mandou desenterrar a Inés de Castro por unha reina, e fixo que, bueno, que toda a corte de Vicara, exactamente, xa o que di, home, eso supoño que habrá moita lenda, pero hai unha, digamos, o anterior sí que é a realidade. Isto ocorreu, claro, se chamamos a Quinta das Lágrimas, por eso se chama así o traballo, claro, porque é un sitio, curiosamente, é un sitio, eso creo que é facer publicidade, e creo que non é políticamente correcto. Na poderosa de hoxe creo que é un mujer. Exactamente, non quiero decir, aí creo que tamén un encanto de Coimbra que se chama a Quinta das Lágrimas, que era un pouco a quinta en portugués, o pazo, non? Exactamente, entón, pois, é un lugar precioso onde viveron os seus amores Inés de Castro.